Estamos se procede debate. Vale, se procede Como xa procededes ao debate, dase por feito de que, evidentemente, Pois votamos a favor logo, sí. Sí. Votamos a favor unanimidade. unanimidade. Da moción, polo tanto, o trámite será que temos que pedir primeiro a inclusión no orden do día desta Sí, como se fuera un emenda. asunto sin determinar. Temos que votar a súa inclusión no orden do día para poder dictaminalo. Se votaría primeiro esa emienda, despois se votaría aceptación ou non desa emienda, despois se votaría a propia moción. Entón, votamos a inclusión no orden do día da emienda. Votos a favor. Que? No, o que vamos a votar agora mesmo é se procede o debate. O debate da emienda. Vale. Sempre que hai un asunto sin dictaminar, incluído na orden do día, como é o caso, facemos unha votación de se procede o debate por maioría simple. Entón, o que vamos a votar agora é se procede o debate. Votos a favor da procedencia do debate? Unanimidade. Bueno, a moción presentámola onte por registro. A verdade é que teño que presentar as miñas disculpas porque pensei que vos iban a facer chegar o documento xa de maneira oficial, pero como non estaba incluído no orden do día, o auxilio administrativo non entendeu procedente, por lo tanto, deixámola hoxe aí encima. Deben tener unha copia. Sí, se teñen unha copia por escrito porque a fixemos órganos, vale? Déxame a túa copia, Mónica, para poder... Tengo. Bueno, nos presentamos esta enmienda porque nos queremos que facer política útil non é somente lanzar propostas ao aire, non? Sen un estudio previo ni nada, sino analizar ben as necesidades que teñen os cidadáns e despois a partir de aí establecer unha solución para o mesmo. Entón, dentro da moción que presenta o BNG se propón que o Concello ten que asumir unha serie de custos para crear un novo aparcamento para camións. Nos preguntábamos, cando líamos a moción, se tiña sentido gastar cartos de todos e de todas cando temos espacios públicos que están sen uso en este momento que poderían garantir esa mesma necesidade. Do que falamos é dos aparcamentos exteriores da Semana Verde. Sabedes que teñen algúns recintos que están totalmente pechados polos todos os seus ventos, que están asfaltados, perfectamente delimitados e que ademais están sen uso a maior parte do ano. Por tanto, parecíanos que utilizar esos aparcamientos para esta demanda podría ser factible. De feito, se consultou na Semana Verde e nos plantexaban que se foran os exteriores que se podía chegar a estudiar, que non o vían como algo negativo, que había que analizalo, por suposto, pero claro, a miña pregunta é de sempre, non? Se se empregan solamente durante a Semana Verde, prácticamente, o lógico sería que os aproveitáramos, non? En vez de facer un novo, aproveitar esos espacios. Pero que, además, hai máis. É dicir, tamén entramos na parte competencial, non? Hasta onde chegan as competencias dun concello tan pequeno como o noso de ter que facer un aparcamento seguro para camións, porque a maior parte dos aparcamentos seguros ou están autorizados e financiados por administracións superiores ou están en grandes vilas, en grandes cidades. Entón, estivemos mirando como facían outros concellos, como tiñan feito e demais, atopámonos con algo que a verdade que eu descoñecía. Os membros do meu grupo político tamén, que a Xunta de Galicia anunciou no ano 2023, de feito fixo rueda en primeira persona, anunciou a posta en marcha dunha rede galega de aparcadoiros seguros para vehículos pesados. Anunciou aquel momento, hai 2 anos, que querían crear 1.500 plazas en todo o territorio. A día de hoxe, tan solamente se crearon 350 plazas que están operativas en San Cibrao das Viñas, de feito as inauguraron agora no mes de xaneiro deste ano.
Tendo Silleda unha situación estratégica como a que temos, que estamos no centro de Galicia, que estamos ademais os aparcamentos que estamos dicindo a tiro de piedra da salida da autopista P53, pois estamos pensando que este podría ser un punto ideal para transportistas de tránsito, non solamente para os transportistas locales, non? Todos os transportistas que podan estar circulando pola P53 e pola AP9 en conexión, pois poderían ter aquí un punto onde poder facer os seus descansos. Así que se a Xunta o que está buscando son espacios útiles e ben situados, aquí teñen espacios para elo. Por lo tanto, o que falamos de aproveitar estes espacios a través desta rede, o que supoñería ter o que propón o BNG na súa emenda, pero sin o custe engadido para facer. É interesante que exploráramos esta vía antes de tomar outra decisión, un gasto para as arcas municipales, tendo en conta, ademais, que a Administración Autonómica xa ten en mente a creación destes espacios, pero a máis valorábamos tamén que estes espacios poderían ser con moi poquinhos recursos a maiores de creación, porque hai que crear para os camioneros un espacio de duchas separadas, homes e mulleres, porque ademais eu que tive unha ocasión, creo que non sei se máis xente en esta corporación, pero me consta que eu e Mónica tamén o tivo que facer en algunha ocasión. Tivemos a ocasión de viaxar en camión e dormir en estes espacios, conocémolos ben e conocemos as dificultades que teñen as mulleres camioneras, os mulleres copilotos que van nos camións porque non teñen espacios diferenciados homes e mulleres, pois xa que hai que facer unha distinción deste tipo, que por certo a Xunta está facendo moi ben na rede que está poñendo en marcha, porque en San Cibrao das Viñas está así. Pois xa que se teñe que facer máis cuartos de baño, máis así, aproveitar tamén estes espacios para crear alguna zona de aparcamento para autocaravanas, non? Creemos que é unha forma interesante de fomentar o turismo itinerante, de atraer visitantes a Silleda durante todo o ano e facer rendible, ademais, unha infraestructura pública que ahora mesmo está de un xeito infrautilizada en ese aspecto. Por todo isto é porque defendemos esta emenda, non? Eu espero que entendan e que nos digan se aceptan ou non aceptan. Teñen a palabra, sí. Bueno, pois a nosa posición xa lle digo, é a de non aceptar esta emenda e proceder co debate, porque por varios motivos. Dá impresión o escoitar o que di a señora Fernández que non se leron a emenda, porque a moción que presentamos desde o BNG, porque nós o que propoñemos é que o Goberno Municipal prepare un estudo de viabilidade e que o Goberno Municipal busque un espazo. Mira, xa empezaron a falar que a Semana Verde, ben, están cumplindo. É o que estamos propoñendo, o alcance da moción. Nós non estamos propoñendo expropiar un terreo, asfaltalo e vallalo. Hai que facer un estudo e despois hai que buscar un sitio para facer ese estudo. Eso para empezar. Nos o que vexo desta emenda que fan é o de sempre, botar balóns fora. Temos unha moción aquí para falar de política municipal e instar ao Goberno Municipal a facer cousas, e pasamos a unha emenda na que se insta a Xunta e o Concello, como sempre, comprométese a colaborar, que é o que vemos que o Concello fai en todas as accións municipais, colabora, menos mal, non promove nada. Entonces, estamos en total desacordo nese sentido ca emenda. Nós non estamos propoñendo un espazo para transportistas de paso, que tamén o poderán utilizar este espazo, xa se verá como se regula o espazo que estamos propoñendo. Os transportistas de paso pola P53 teñen un espazo para deixar os seus vehículos e poder verlo calquera noite que se pase pola área de servicio que hai na autoestrada, está chea de camións aparcados. Nós o que estamos propoñendo é un espacio para os dúcias de camineiros que hai en Silleda, tanto na vila, sobre todo na vila, pero tamén fora, que non teñen un sitio para deixar o seu vehículo ás noites de maneira segura, que teñen que andar aparcando de mala maneira polas rúas de Silleda, o que causa certos conflictos cos peóns, cos demais vehículos, que causa estragos a veces a vía pública, as farolas. Por lo tanto, estamos propoñendo un servicio para Silleda, para os veciños e veciñas de Silleda, veciñas tamén, que se dedican ao transporte, non teñen un lugar seguro. Non estamos falando do transporte de paso. E estamos de acordo
pode lelo en todos os nosos programas electorais, no último, no anterior, que os espazos da Semana Verde son moi grandes e podense usar para ese fin. Hai que falar coa Semana Verde, coa Xunta, e despois será a Xunta que teña que poñerse frente ao espello e decir se o acepta ou non. Estamos de acordo, e nós tamén propoñemos no noso programa electoral que nese espazo se pode crear un aparcadoiro de autocaravanas tan necesario en Silleda, non o hai, e que sería moi bo para o turismo, para fomentar o turismo. Estamos de acordo, levámoslo no programa electoral. O que non estamos de acordo é en cancelar aquí o debate sobre o estudio para crear un aparcadoiro e o estudo para buscar un terreo e pasar o balón fora a Xunta. Non estamos de acordo e por iso vamos votar nunha emenda e proceder a intentar que se debata a moción original. Moi ben, bueno, é a primeira vez na vida que alguén que se dá un paso adiante sobre o acordo que se pide se lle nega a posibilidade de continuar traballando porque vostede acaba de dicilo. Pide vostede un estudio de viabilidade dun aparcamento municipal de camións e outros vehículos pesados. O Goberno empeza a traballar en esta proposta, o Goberno fala a Semana Verde, o Goberno determina que hai actividades feitas pola Xunta de Galicia que permite este tipo de instalacións sen ningún tipo de custe para o Concello, pero vostedes din que non, que primeiro que nos poñamos a traballar outra vez cando xa o fixemos. E segundo, eu ligo moi ben a moción, e a moción o que di aquí é que o Goberno municipal busque, xa sexa mediante compra ou mediante convenios de cesión a longo plazo, os terrenos necesarios para localizar esta instalación. Ben sexa nos alrededores da vila ou en terrenos do polígono industrial de 33. Xa buscamos os terrenos, sen necesidade de compra. Ahora, o que temos que facer é, se queremos realmente montar ali algo que funcione máis alá de ser un aparcamiento para os vehículos de Silleda, pois fagámoslo ben. Fagamos unha petición á Xunta de Galicia para que faga unha instalación en condicións, que faga un servicio de cuartos de baño, de aseos, que podan ser utilizados non solamente polos de Silleda, sino tamén polos de fora, e que nos permita ter tamén aí unha autocaravana. Se vostedes consideran que o noso traballo non está ben feito, pois está claro que votarán a favor desta emenda. Eu creo que nos temos adelantado a esta proposta, porque vemos que hai unha necesidade tamén para os nosos camioneros. Víamos unha proposta moito máis ambiciosa, pero seguramente vostedes prefiran non enfrentarse ca Xunta de Galicia e non pedirlle as cousas como lle temos que pedir. Votos a favor da enmienda? Votos en contra? Pois decae a enmienda. Vamos agora a debatir a moción do BNG referente á creación dun aparcamento municipal de camións e outros vehículos pesados. Ten a palabra o BNG. Como sempre, pois sí, terxiversas as palabras, vostedes xa fixeron, sempre que presentamos unha proposta xa están en marcha, queren facer un proxecto moito máis ambicioso, empecen polo proxecto para os veciños de Silleda, a ver se atenden eses proxectos e despois sexan ambiciosos, porque os veciños de Silleda, os que se dedican ao transporte do camión, piden este proxecto. Pois ben, pasamos á moción. Desde o Grupo Municipal do BNG propoñemos a creación dun aparcadoiro municipal de camións e outros vehículos pesados, non só camións. A exposición en Silleda hai que decir que vive un gran número de persoas, empresas dedicadas ao negocio do transporte que contan con un ou varios vehículos para o desempeño da súa actividade. Na actualidade o municipio non conta cun espacio habilitado para que os transportistas deixen o seu vehículo estacionado fora da xornada laboral, o que leva a moitos a utilizar as vías que rodean o casco urbano como aparcadoiro. É fácil velo calquera noite se damos un paseo por Silleda. Isto supón un dobre prexuízo tanto para os propietarios destes vehículos pesados que teñen que deixar o seu medio de vida nas rúas suxeitos ao perigo de sufrir roubos ou estragos por parte de terceiros, cousa que xa ten pasado, mesmo incluso detrás do cuartel da Guardia Civil, ali naquela rúa tense producido danos para algúns camións e roubos, como para os propios transeúntes e demais usuarios das rúas que ven reducido o espacio de aparcamento para os seus propios vehículos. A isto debemos engadir o problema xeral que supón para toda a veciñanza a falta de visibilidade que causan os camións estacionados nos cruces. Por todo o anterior, desde o BNG proponse a creación dun aparcadoiro específico para vehículos pesados nos arredores da vila, unha instalación que debería estar pechada ao acceso xeral mediante un valado e debería contar con cámaras de seguridade, de modo que ofrecese garantías aos seus usuarios. Así mesmo sería desexable que contase cun espazo de aseos e duchas, que é algo bastante habitual neste tipo de instalacións. Para financiar o uso desta instalación,
vemos que sería necesario avaliar o pago dunha tasa específica por uso desta instalación que pudese sufragar os custos recurrentes do seu mantemento. E que seguramente moitos, así non lo teñen manifestado, moitas das persoas que se dedican ao transporte estarían dispostas a pagar algo por ter o seu vehículo aparcado nun espazo seguro. En resumo, os beneficios para os transportistas serían facilidade para atopar aparcadoiro, incremento da seguridade dos seus vehículos e benestar e comodidade. Ademais, o resto da comunidade, non só os transportistas, beneficiaríase desta instalación pola reducción que supón das molestias no que se refire ás interaccións que se producen entre os camións que como vehículos grandes e pesados causan certas interaccións, orde e limpeza das rúas, en xeral, reducir a conflictividade veciñal en torno a este tema que podemos negalo, pero existe. A máis da seguridade viaria tan importante. Por todo o anterior, solicitamos a este pleno a aprobación desta moción para a creación dun aparcadoiro nos arredores da vila coas características mencionadas, propoñendo o seguinte acordo: que o Goberno Municipal de Silleda prepare un estudo de viabilidade dun aparcadoiro municipal de camións e outros vehículos pesados coas características descritas, valado de seguridade, cámara de vixilancia, aseos. Que o Goberno Municipal busque, xa sexa mediante compra ou mediante convenios de cesión a longo prazo, os terreos necesarios para localizar esta instalación, ben sexa nos arredores da vila ou en terreos do polígono industrial Área 33. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, nos en relación con esta moción entendemos que, bueno, é algo que é necesario. Só dixemos en varias ocasións, sobre todo pois, por determinadas cuestións que pasaban en sitios onde se aparcaban os camións, nos que se sufría pois, roubos de gasoil e roubos nos propios camións. Sin embargo, aínda que desde o Goberno Municipal se di que se adiantan as necesidades e demais, o certo é que hasta que non chega unha moción dos grupos da oposición, realmente non fan absolutamente nada. Vivímoslo tamén no polígono, no que se denunciaron en distintas ocasións pois os problemas que había da acumulación de lixo polos distintos transportistas que viñan a unha nave no centro logístico de distribución, e ao final pois entendemos que este espazo é un espazo seguro para os distintos profesionais do transporte, que pode ser pois moi acaído para o noso concello. É certo que hai moitos problemas, sobre todo en algún punto concreto e en canto a visibilidade cando sales de algún dos cruces, como pode ser no cruce da carretera de Toiriz, e tamén pois propúsose en algún momento pois o pintado de líneas amarillas tamén a saída da vila cerca de Casas Novas. O certo é que entendemos que a proposta que se trae, o feito de que se avalíen as distintas necesidades mediante ese estudo de viabilidade, pois é algo pois que é necesario e algo que ten que facer o Concello, independentemente de que despois busque recursos para poder levar a cabo a actuación. E, polo tanto, pois, nós estamos a favor desta proposta, xa que entendemos que é necesaria, como din vostedes, tanto para os transportistas da nosa vila como para os veciños, e tamén, pois, mediante ese estudio de viabilidade podense detectar as distintas necesidades que hai no noso concello, xa que vemos que tamén durante o período de oposicións pois cada vez máis hai autocaravanas que aparcan no centro de Silleda para vir a facer esas probas selectivas. E tamén pois, para eses distintos transportistas que están de paso e que podería ser pois, bueno, moi benvido para este sector o dispoñer desta infraestructura. Por lo tanto, nós estamos a favor da proposta de que se faga o estudio de viabilidade e que se exploren as distintas vías para poder levar a cabo esta proposta. Aquí desta cuestión está no que vostedes chaman aparcadoiro municipal de camións. Non hai ningún concello do noso tamaño que teña un aparcadoiro municipal no que, ademais, este valado, que conte con cámaras de seguridade, que ofrezca garantías de seguridade dos vehículos para posibles usuarios e que, ademais, conte con espacio de aseos e duchas e que, ademais, se pague por estar ali aparcado unha tasa. Non nos hai. Hainos en grandes cidades, que además se fan para que precisamente a xente que teña que usa o transporte
entre comunidades autónomas podan ter un espacio onde asearse. A xente que ten un camión en Silleda, supoño que aparcará, irá a ducharse a súa casa e non querrá un espacio público para facer ese aseo. Por lo tanto, aí está o quiz. Vostedes chaman aparcamento municipal. Queren que estudiemos un aparcamento municipal, cando existe unha rede galega de aparcamientos para o transporte. E vostedes están impedindo que desde esta corporación podamos requerir ao Partido Popular da Xunta de Galicia, ese que dixo que era o do sí, que nos diga que sí a crear esta rede galega, a formar parte desta rede galega de aparcamentos seguros. En todo caso, cando falan vostedes do colectivo do transporte, non sei se están referíndose vostedes a todos os transportistas de Galicia, ou de Silleda, ou a algunhas persoas en concreto que lle fixeron a demanda a vostede, porque aquí temos un colectivo moi importante en varias industrias que poderían estar reclamándonos tamén ese aparcamiento e non nos consta en este goberno ni unha sola reclamación. Pero, ademais, este goberno non se adelantou agora, se adelantou fai moitos anos, por iso que isto non é novo, ni unha proposta que ora sumamos con unha petición do BNG, se adiantou fai moitos anos e se habilitaron, ordenou que os camións non puderan aparcar no que é o centro urbano, porque antes aparcaban aquí, se habilitaron varios espacios para que puderan aparcar. Un deles, detrás do centro de saúde, que, ademais, estando ali a Guardia Civil, gustaballe moito aparcar ali, porque tiñan a garantía de que ninguén lle se iba a robar. Hai unha finca completa ao lado de Nudesa, que é a finca de dotación de equipamento municipal, que é ali vehículos aparcados, que é municipal, pero permitimos ali o aparcamiento. Hai tamén outro espacio onde aparcan os camións, que é na salida de Silleda, na zona do Foxo, e evidentemente hai certos problemas, certos riscos de seguridade no entorno de Nudesa Bello, ali na zona de Toiz, que, por certo, quisemos resolver agora que a instalación de novas señalizaciones e espellos para que a xente faga ben ese giro ali e non teñamos ningún tipo de problema. Despois, me parece curioso que o señor Ignacio Maril reclame a creación dun espacio para autocaravanas cando aquí non aparece nada en esta moción e acaba vostede de tumbar unha emenda no que sí se facía referencia ao mismo. E despois, xa por último, porque xa non vou a debatir máis, nos vamos a anunciar noso voto en contra, non porque non queramos un aparcamento para camións de Silleda, que sí que queremos, pero creemos que teñamos que ser moito máis serios e rigurosos en isto. Nós non lle temos medo a pedir á Xunta que faga o que lle toca facer, quizáis non temos tampouco tan borrollo como teñen vostedes co Partido Popular, e que votan todo un conxunto e que, polo tanto, o mellor lles preocupa máis quedar mal con Rueda. Non nos doe nada facer esta petición á Xunta de Galicia. De feito, trasladaremos esa posibilidade de que analicen e faremos o estudio de viabilidade como nos ordenarán vostedes seguramente co seu voto en esta moción. Pero non será conoso porque creemos que Silleda non necesita ter un aparcamiento para camións co custe que isto pode supoñer cando hai unha rede galega que pode asumir ese valor económico. E, por certo, rematando, xa que lle gustan a tanto vostedes as redes sociales e demais, lle recomendaría que cando graven os vídeos subidos uns camións en circulación, que non o graven desde a cama, porque eso é unha infracción de tráfico. Vexo a señora Fernández moi preocupada pola política galega, por Rueda, alégrame, pero bueno, estaría ben que tamén no pleno de Silleda se preocupase pola política local de Silleda. E despois, se quere, podemos falar de política galega. Acúsanos de votar sempre en contra, sempre da man do Partido Popular. Recorde que xusto agora fai un minuto acaban de votar vostedes xuntos unha cousa e nos en contra. Sabes, hai que ter un pouco de criterio a ese respecto e creo que son numerosas. Votamos a favor das nosas propostas. Sí, e nos das nosas, claro. Algúns o que pensan, o que esperan é que o BNG sexa muletilla súa e que non teña acción política propia. Nos recordamos que, ademais, aquí dixo que nós estamos, como tamén deixou caer que estamos entrever que estamos favorecendo de algún modo a Xunta ou algo así. Creo que son numerosísimas
as mocións que temos traído aquí instando a Xunta de Galicia a facer cousas, empezando polo centro de saúde, instando a asumir as súas competencias. Vamos, esa falacia que lle dou hoxe por aí da política galega, vostedes verán onde se sitúan na política galega, por eso están onde están. Despois, máis alá deso, si nós propoñemos facer un estudo de viabilidade para, en lugar de opinar e debatir o que di un transportista e o que di outro, un estudo de viabilidade permite eso. Como hai dúcias de transportistas, conductores de vehículos pesados, conductores de autobús en Silleda, con un estudio de viabilidade pódese saber que tasas habería que cobrar, cal sería o custo por instalado, cal sería o custo de mantemento, etc. Entonces, en lugar de falar palabrería, facemos un estudo e despois co estudo temos un debate serio. Faime gracia, como sempre, que adiantáronse moitos anos en todo o que propoñemos. Pasou xa no anterior pleno tamén co espazo de coworking, que está todo diseñado e preparado. Estamos esperando que poñan ali 4 mesas e uns ordenadores. Fala de que habilitaron xa espacios detrás do centro de saúde. Ese é un espacio habilitado? Unha rúa na que permiten aparcar camións, pois non é un espazo habilitado. Un espazo habilitado son outras cousas. En fin, a fala das duchas, claro, que un transportista de Silleda terá a súa ducha na súa casa, pero cando un chega de traballar todo o día fora, de andar transportando cousas, de andar transportando certos materiais, se cadra, está disposto a pagar 2 euros nunha máquina 3 para ducharse fora e non ter que levar a merda, así falando en plata, a súa casa. Por lo tanto, deixemos de facer así debates ridículos. Está claro que hai unha necesidade en Silleda, hai moita xente que o demanda. O que instamos ao Concello é a facer o seu traballo, buscar un espazo e analizar a viabilidade desta instalación. Ben, vamos a votar. Votas a favor da proposta? Ya hicimos el segundo turno, ¿no? Vale, pues o Partido Popular. Bueno, usted di que con esto impide solicitar a Xunta de Galicia. Nadie está impidiendo solicitar a Xunta de Galicia. Simplemente se está dicindo que faga un estudio de viabilidade e que se detecten as necesidades e habilidades desas circunstancias. Volve usted a decir que se adiantan as actuacións, que crean espacios, como xa lle dixo o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Eso non é certo. O que fan é restringir sitios onde aparcar, pero non fan nada para habilitar sitios onde aparcar. O certo que houve moitísimas incidencias, por exemplo, en Bandeira, nunha das rúas onde normalmente aparcamos camións por falta de luz, e non se fixo nada durante anos para solucionar eses problemas e que houvese unha mellor iluminación que disuadise de determinadas actuacións vandálicas e de roubos. E o certo é que usted sempre se adiantan as cousas, sempre din que fan moitísimas cousas, pero o certo é que, por exemplo, se no polígono as cámaras de seguridade que se instalaron con unha subvención da Xunta de Galicia funcionasen, que non funcionan, o mellor ali os transportistas poderían aparcar con certa seguridade. O mellor, cando se produceu algunha situación grave no polígono, poderíamos ter elementos para intentar clarificar que foi o que pasou e quenes foron os culpables. Pero, como decimos, ustedes piden as subvencións e despois, en canto lle toca facer algo, cando lle toca facer o mantemento, cando lle toca telas en funcionamento, pois simplemente non o fan. E esta é a realidade do noso Concello. Por lo tanto, nin se adiantan, nin fan actuacións, nin desde este grupo se está impedindo que ustedes soliciten, unha vez que se faga ese estudio de avaliación, as distintas subvencións ou adhesión a calquer programa que poda axudar a conseguir este espazo. E, por último, que vostede veña aquí a dar leccións con temas de redes sociais, con temas de seguridade, de posibles sancións, de como se ten que circular ou non se ten que circular, usted misma debería ter en conta que tamén fixo determinadas actuacións que eran sancionables. De feito, a moitos veciños de Silleda e de Bandeira se lle sancionaron por esas actuacións na cabina dun camión e, sin embargo, a ustedes nunca lle sancionou. Por lo tanto, e se quere, profundizamos máis nesa cuestión.
pero son conscientes de que usted sabe perfectamente a que me estou referindo, con rapaces pequenos no colo, sin as debidas medidas de protección en determinados camións, e mientras a determinados veciños de Silleda se lle impoñían sancións pola policía local, a ustedes non nos sancionaban. Por lo tanto, a hora debiera dar leccións sobre o uso de redes sociales, sobre o que pode ser sancionable ou non pode ser sancionable, a primeira que ten que dar exemplo é vostede, porque usted está para dar exemplo e non ten patente de corso para facer o que queira. E, se quere, incluso lle poñemos os exemplos concretos de xente que foi sancionada e que estuvo moi molesta con que uns podan facer determinadas cousas e os outros se lle sancione. Digo para que se entere a xente de que me está cuestionando o señor Maril, pero me está cuestionando seguramente pola procesión de San Cristóbal. Maravilloso. Moi ben, rematamos o debate. No Partido Socialista non vai dicir nada máis, simplemente que nos adelantamos porque estamos gobernando. Evidentemente, vostedes non gobernan e non fan cosas. Nos adelantamos porque gobernamos. Desde fai uns anos aquí. Por eso nos adelantamos en moitas das propostas que vostedes traen aquí. E por eso temos a capacidade de falar ca Semana Verde, de intentar avaliar xa previamente a este debate que interés podíamos ter. Xa nos adiantamos a mirar que pasaba ca Rede Galega de Transporte Seguro, xa nos adiantamos a moitas cousas, porque gobernamos. Eu sinto moito, pero gobernamos. Ten a palabra para cerrar? Non máis. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Votos a favor da proposta do Partido Popular e do BNG e en contra do Partido Socialista. Vamos entón ao turno de regos e preguntas. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, nos dentro do informe financiero por parte de intervención se solicita ou se pon de manifesto a falta de medios para poder levar a cabo un asitado control sobre de intervención sobre as distintas actuacións no Concello. Expón a falta de personal, dado que o único personal que tiña adscrito a sección de intervención pois foi destinado ao rexistro e, polo tanto, pois solicitamos que se faciliten eses medios a intervención para poder levar a cabo un control axeitado e con todas as garantías a que desde intervención se está reclamando pois esa falta de medios. Nos despois tamén solicitamos en relación cos puntos de luz existentes nas pedrosas e os que bordean a residencia, cos que xa houve moita polémica e nas que a propia empresa no seu momento instaladora reconoceu que non era exactamente o que se había decidido instalar por contrato. Falouse de que se iba a facer unha renovación deses puntos, o que vemos é que continúan continuamente sin ningún tipo de arranxo, que están a maior parte deles ou un bo número que non funciona e, polo tanto, solicitamos que se leven actuacións. Por desgracia, supoño que ahora terán que ser asumidas polo Concello e non pola empresa que se adxudicou no seu momento pola desidia do goberno socialista, a pesar de que sabía deste problema. Solicitamos tamén a retirada do tubo de agua da Praza Juan Salgueiro, que se puso para os boños e que sigue todavía ahora mismo ali posto e que, bueno, pois hai moitos rapaces xogando e pois un incordio. Solicitamos que se saneen os baños da piscina de Silleda, xa que hai unhas gomas que sempre están pois en mal estado e sobre todo pois que se busque unha solución alternativa, dado que se ve que a solución que se puso pois non era a máis aceitada. Solicitamos tamén que se tome algunha medida en relación co cierre da piscina de Silleda, xa que causa incomodidade aos usuarios a situación de exposición e, sobre todo, porque é unha zona moi transitada pola que pasa moita xente e bueno, pois non é o máis adecuado e, polo tanto, pois, inda que sea de maneira temporal, pois que se busque algún tipo de solución para instalar unha malla de sombreo ou pois algún tipo de brezo ou algunha situación que se poda facer.
Tamén, bueno, debería arrasar os pichos de agua da fonte do Parque da Iglesia de Sidas, que non funcionan correctamente. Solicitóusenos tamén a instalación dun punto de luz en frente ao restaurante Advesa en Grava. Xa se trasladou por parte dos veciños a representantes de Ferrovial, pero din que non se pode instalar, a pesar de que o poste está ali, e sobre todo que se instale cunhas determinadas condicións para que poda haber unha correcta iluminación nesa zona. E despois tamén que se leva a cabo a limpeza do parking das fervenzas e das sendas peonís, xa que non están en bo estado, e os visitantes que veñen teñan un problema. E sobre todo tamén hai zonas onde había algunhas balaustradas que é perigosa, sobre todo polo risco de caída, que se denunciou en varias ocasións que estaban en mal estado, e o único que se fixo foi non arranxalas, sino retiradas. E, polo tanto, dado o risco evidente que se pode producir de caída nesas zonas, que se repoñan aquelas que se quitaron e que se teñan nun bo estado de conservación. Sí. Pega a palabra o Benega. Ben, empezamos con un tema que xa trouxemos máis veces aquí. Na parroquia de Ponte, os veciños de Rosende continúan a pasar os camións que van de cara á canteira. Entonces, creemos que é necesario que se poñan sinalización, tanto de que non poidan pasar ese tipo de vehículos por aí, como de velocidade, para ver se así polo menos tamén pasan a menos velocidade, comezando xa a colocalos dende onde se entra para o campo da festa, desde a PO 205, a carretera que vai para a Vila de Cruces, e ao mesmo tempo, por onde tamén pasan camións, é a carretera que une Vila de Cruces cara a parroquia de Vilar. A altura do lugar de Rosende Piñeiro pasea moita xente, incluso xente que ven de Silleda a pasear por aí. Entón, que o goberno valore se propio colocar uns reductores de velocidade para así que poidan pasar a unha velocidade máis baixa. Perdona, que non escoitei ben. Donde dis este último caso? O último caso é ali, xusto en Rosende. A carretera que une, cando te metes para ir a Vilar, dende a carretera das Cruces, toda esa recta, a carretera está asfaltada, os coches van a gran velocidade, entón os veciños piden se hai algunha maneira, ou ao mellor poñer tamén a velocidade a que hai que ir, algunha maneira de que poidan ir máis despacio, porque a verdade é que é un perigo incluso para sair. Non. A que une a parroquia de Vilar, que despois vai chegando hasta o polígono, pero xusto á altura dali do lugar de Rosende Piñeiro, ali abaixo. Despois, na parroquia de Dornelas, no lugar da Zanca, hai un poste de luz público na única casa que hai ali habitada, que se está literalmente desfacendo, pódense ver os ferros. Entón, pedimos que se tomen medidas antes de que caia, porque pode haber algunha desgracia. Despois, no cruce da Rúa do Campo da Riba coa Rúa da Carballeira do Chousiño, ali hai un espello colocado, pero creo que ahora mismo está como estropeado, non se ve ben, entonces se podería ser reposto e colocado outro, porque esa saída é bastante perigosa. Diante do velatorio. Ali. E agora vamos falar de transparencia. Vemos que aquí, despois de 2 meses, volvemos a ter un pleno no que se traen cousas menores. Nos queremos recordarlle que aquí na bancada da oposición está representada máis da metade da cidadanía de Silleda, tanto por parte do BNG como o Partido Popular, e sí que nos gustaría que se trouxesen aquí a debate máis proxectos e obras que se están facendo e que son bastante importantes e economicamente relevantes para as arcas municipais, para que os outros membros da corporación poidamos expoñer as nosas ideas, enriquecer eses proxectos na medida do posible. Por iso preguntamos se estarían dispostos a comprometerse a traer a pleno todas as obras de máis de 100.000 euros. Despois vamos tamén falamos de transparencia, agora vamos falar de propaganda. Está moi ben que se fixe nas nosas redes sociais, incluso sexa tan concreta e se fixe tanto como para saber que mecanismos utilizamos para gravar as tomas, a verdad,
pero nós tamén queremos preguntarlle se o día que a Inspección de Traballo a multe por estar en zonas de obras ou mesmo subirse a maquinaria sen contar cos equipos de protección, se esa multa vai pagar vostede ou a imos pagar entre todos. E xa postos, tamén Non se temos preocupe que xa me compraron un casco e máis un chaleco. Así que non se preocupe que no próximo vídeo que vai a Pola ver súa seguridade e terei un chaleco posto, sí. e polo beneficio das arcas municipais que iso pode E supoñer. cando subo as máquinas subo porque teño conciencia que podo subir e además o fago con os EPIs necesarios. Vale, podo rematar ou vai-me seguir interrompindo? Vale, moitas gracias. Tamén postos, pois tamén, xa que fai un vídeo para presentar as máquinas dos desbroces no polígono, pois podían desbrozar o polígono, porque queda moi bonito facer unha franxa, recoller todo e marchar. O polígono hai que desbrozalo tamén de vez en cando, así como dato. E despois, xa que falamos de desbroces, tamén temos que preguntar que é o que espera a alcaldesa da cidadanía con respecto ao Castro de Toiriz, que é o que espera ahora mismo, porque a participación cidadá queda moi bonito, a verdad, queda moi ben, pero temos que recordarlle que esa cidadanía foi a que recuperou e puxo en valor o Castro de Toiriz. O único que fixo este goberno foi facer un plan de musealización que o único que fai pois, é dificultar a limpeza do castro e agora pide axuda para sementar a erva. Bueno, o único que temos que dicir é que estea tranquila que a erva vai ir crecendo sola daqui a outubro. Entonces que se deixe, por favor, de paripés, porque creo que a xente está máis ofendida que alegre por esa invitación a colaborar. E despois, por último, temos tamén que dicir que sabemos que os eólicos, bueno, non lle preocupan moito, que igual lle parece ben que se lle dastea cruzada por eólicos e que se sigan colocando máis, porque, bueno, ao final, pois, a colocación de eólicos dalle 2 máquinas máis de cortar a erva, o caso que as poña a funcionar. Temos que dicir, pero hai outros concellos limítrofes que sí que anunciaron a intención de facer informes en contra destes parques. No anterior pleno nos preguntamos se estaba facendo un informe, responderon nos que os técnicos estaban traballando e que se nos pasaría ese informe cando estuvera listo. Ese informe estáse facendo, non se está facendo, presentáronse alegacións por parte do Concello. O informe está feito e entregado. A verdade é que se non se lle trasladou foi un erro, pero trasladamos sen ningún tipo de problema. Feito e entregado no plazo que establecía a propia esta. Que espera a alcaldesa da ciudadanía no Castro de Toiriz? Mire, a ciudadanía tamén é vostede. A ciudadanía tamén son eu. Tamén é Mónica, Ángela, Asun, Estefanía, Rebolo, Xerardo, podo seguir nomeándoos a todos. Somos cidadanía tamén. Entón, sí que é certo que hai unha asociación que foi a que traballou ali, eu traballei con eles. De feito, o proxecto inicial se redactou no estudio que tiña en propiedade, é dicir, eu tamén son cidadanía, tamén formei parte deste proxecto. E eu que quero ahora mismo é que ese dano que se lle fixo a cidadanía, todo o mundo, a cidadanía, non solamente a asociación por suposto, pero todo o mundo de cidadanía que queira participar e devolverlle o Castro o que nos dá de beneficio emocional, de saúde mental, de poder ir ali a disfrutar, o podamos devolver con ese pequeno garrao de area. Seguramente vostedes o que lles molestou foi que non se lles ocurrera a vostedes a idea. E veremos se están tan alegres ou non están cando fagamos a campaña para relanzar de novo o Castro de Toiriz e veremos a xente que acude. Despois falaremos de se estamos de acordo ou non estamos de acordo. Sobre o desbrozo de polígono, evidentemente, hai que desbrozalo. Estamos traballando ahora na zona de Taboada, será o seguinte paso que estamos dando. Non creo que tardemos moitos máis días en facer toda aquela limpeza. E despois, en respecto aos proxectos, eu creo que, como vostedes en concreto, o proxecto máis importante que temos en marcha, que é o do 1.750.000 euros, vimos un por un todos os proxectos. Eu, con vostedes en concreto, sentei para negociar orzamento e expliqueilles un por un todos os proxectos que temos no Plan Concellos este ano. É dicir, non creo que teñan vostedes ningún tipo de dúbida de que se están facendo con vostedes concrecións. De feito, engadimos algunhas propostas súas dentro do Plan Concellos. É dicir, non entendo moito esa crítica á falta de transparencia.
Respecto ao resto das cuestións que plantexaban como ruegos, estudiaremoslo igual que os ruegos do señor Mario. Nada máis. Pois se levanta a sesión.